Un día estaba Miguel xogando na praza. O avó asomou á fiestra e berrou: Corre, Miguel, que chegou o cabreiro e hai que ir pola cabra. Miguel correu canto puido, pero ao chegar alí só estaba Enrique, o cabreiro, co seu can negro. Hola, Enrique, viches ma cabra? Non puiden vela porque estaba collendo a flauta. Miguel axudou ao cabreiro ata que atoparon a frauta. O cabreiro, agradecido, deulle unha presada de sal gordo e díxolle: Tal vez a túa cabra tenga a pía e verá ua. Miguel correu canto puido, pero ao chegar alí só estaba tía Xulia collendo crisantemos. Hola, tía Xulia, viches ma cabra? Non puiden vela porque estou aquí agachada collendo flores. Miguel axudou á tía Xulia ata que tiveron un gran ramo. Tía Xulia, agradecida, repartiu con el as flores e díxolle: Tal vez a túa cabra teña ido á escola comer herba do patio. Miguel correu canto puido, pero ao chegar alí só estaba don Valentín, o mestre. Hola, don Valentín, veu unha cabra? Non puiden vela porque estou facendo contas. Miguel axudou a don Valentín ata que remataron as contas. O mestre, agradecido, regaloulle un libro de contos e díxolle: Tal vez a túa cabra teña ido soa para o curral. Miguel correu canto puido ata chegar ao curral. Alí estaba o avó sacando auga do pozo para regar o horto. Avó, avó, chegou a cabra. Eu non a vin, pero pode que ande por aquí. Nisto oíuse: "Bee". O avó e Miguel miraron na entrada do curral, pero alí non estaba. Bee. O avó e Miguel miraron na pía da auga, pero alí non estaba. Bee. O avó e Miguel miraron no tellado. E alí estaba a cabra, subida no alto. Ai, Miguel, que cabra máis boba, aí no alto do tellado. Pensará que é un catavento? Entón Miguel colleu o libro que lle regalou don Valentín e púxose a ler un conto de cabras. A cabra miraba con atención e achegouse dun brinco para escoitar mellor. Ai, Miguel, que cabra máis boba, aí no medio do tellado. Pensará que é unha cheminea? Entón Miguel colleu o ramo que lle regalou a tía Xulia e guindoullo. A cabra achegouse dun brinco para comer as flores. Ai, Miguel, mira que cabra máis boba, aí na beira do tellado. Pensará que é un gato. Entón Miguel colleu do peto o sal gordo que lle regalou o cabreiro e botouno no chan. A cabra, dun brinco, baixou do tellado e púxose a lamber o sal, porque ás cabras gústalles o sal máis que aos nenos os xeados. O avó, por fin, muxiu a cabra e Miguel puido beber un bo vaso de leite antes de rematar este conto e ir a dormir. E mira que cabra é máis alto. Unha chea de cabras, os tellados cheos de cabras. La cabra máis alta, e la cabra máis alta es esta. O avó e Miguel miraron no tellado.